Carlos, por que decidiche estudar xaponés? Bueno, pois o primeiro ano eu tiña un fillo en Xapón e agora empecé a estudialo porque sabía que o meu fillo máis probable era que se quedara ali. E agora teño un fillo, unha nora e dúas netas, entón estudio xaponés por iso, para poderme comunicar mellor con eles. E que supón saber xaponés para ti? Pois mira, saber xaponés para min supón, por un lado, poderme comunicar facilmente coas miñas netas, bueno, facilmente non, pero algo, coas miñas netas e coa miña nora, tamén coñecer un pouco a cultura xaponesa e para cando poida ir a Xapón, bueno, cando das veces que poiden ir, pois tamén falar un pouco coa xente. E por que recomendarías estudar nunha escola oficial de idiomas? A parte dos idiomas, a min hai algo que me gusta moito nas escolas de idiomas, que é o que haxa relación de xente de distintas idades, porque normalmente na vida hai compartimentos estancos, están os maiores, despois os adultos, logo os novos, os adolescentes, e a min comunicarme con xente de outras idades enriquece a miña vida e penso que a outra xente tamén. Pois moitas grazas, Carlos.